É a terceira folga xeral desde que o Partido Popular puxo como colectivo principal. La muerte de Alan, el adolescente transexual que se suicidó la Nochebuena, ha causado dolor, indignación y rabia. A educación pública é un dos 4 piares do chamado Estado do Benestar. Estivo sometida a un, digamos, test de resistencia baixo os parámetros do neoliberalismo e con unha volta moi importante á tradición do conservadurismo que en España e en Galicia adopta formas específicas, un pouco por a influencia todavía das cuestións de carácter confesional, a pesar de ser un estado confesional, e ao mesmo tempo, porque xustamente o planteamento de todas as reformas que se deron en este período, que se impulsaron neste período, tiveron tamén unha gran inspiración, digamos, recentralizadora. Eu creo que a crise foi a disculpa. Pensamos que o modus operandi seguiu un pouco pautas ensayadas en outros contextos, non? Foi o habitual en estes casos. Primeiro é desprestixiar o sistema público, neste caso de educación, pero pasou no conxunto dos servicios públicos, pola súa ineficiencia, polo gasto excesivo, mesmo culpabilizando os principais actores, ese alumnado indolente que non é quen de esforzarse, ese profesorado que hai que exixirlle máis porque traballa pouco. Entón, primeiro houve unha campaña grande de desprestixio dos servicios públicos e logo se entrou radicalmente a recortar recursos económicos que afectaron fundamentalmente a dotación de profesorado, de programas de atención á diversidade, afectaron fundamentalmente a todos aqueles colectivos que entraron máis tardíamente a poder, digamos, disfrutar, entre comillas, das oportunidades de acceder a unha educación pública. Sobre todo no peor momento da crise, saíron moitos informes que falaban un pouco do alto grado de desigualdade no que estaba empezando a transitar de maneira alarmante a sociedade española e tamén a sociedade galega, que é xusto donde a educación pode facer moito máis, porque a educación pública, si para algo vale, como ferramenta de cohesión social, como realmente espazo para as oportunidades, como espazo de socialización, de aprendizaxe, de coñecemento, de compartir, incluso de aprender un pouco que é a pluralidade en unha sociedade democrática. Nestes 10 anos, realmente, a parte dos recortes, a parte da legislación digamos, regresiva en moitos aspectos, eu creo que moitas persoas o que nos parece máis escandaloso e nos parece máis dañino foi todo a maledicencia do discurso, é dicir, un discurso que realmente, digamos, se apropiou de palabras como a liberdade, a calidade, a excelencia, o plurilingüismo, desde unos parámetros absolutamente neoliberais que reescriben un pouco a historia, é dicir, a excelencia tal como se concibe desde a liña de acción fundamentalmente do Partido Popular no ensino, tanto desde o goberno estatal como desde o goberno autónomo, é unha idea vinculada ao elitismo. Por exemplo, as bolsas para os estudos tiveron unha maior exigencia académica. Isto que quere decir? Pois que quen pode pagar pode ir á universidade e pode, digamos, acceder ao servizo de educación superior sin maiores problemas, pero aqueles que teñen dificultades económicas teñen además que ser moi bons. Os demás podemos ir todos, pero no caso de aqueles que merecen unha beca, efectivamente vamos a subir, esa é a súa idea, moi elitista e incluso hasta desde o punto de vista económico discutible. Yo voy a suprimir la educación para la ciudadanía, porque es un adoctrinamiento absurdo y porque es perfectamente inútil, no vale para nada. Dentro do currículo, se hai unha materia que eles lle tiñan unha especial inquina, era a educación para a ciudadanía. España tiña asinado con Europa a formación en valores que son, do que, digamos, os dereitos humanos, un pouco
os valores de Occidente e de respeto ás civilizacións tamén, non? Entón, eles ampararon sempre a cuestión de educación para a ciudadanía porque entendían que aí se podían coar elementos, bueno, pues que non están no ideario ultraconservador, non? Temas incluso ao mellor de educación afectivo-sexual, e eles tiñan como máis interés de ir incorporando elementos, por exemplo, relacionados con a educación financiera, relacionados con a cuestión do exército, da patria. De feito, había un programa de colaboración entre o Ministerio de Educación, recientemente, e o Ministerio de Defensa, precisamente para a realización de unidades didácticas que no currículum da LOMCE, onde desaparece Educación para a Ciudadanía, hai religión e hai valores éticos, non? En eses valores éticos incorporar toda esta cuestión máis constitucional, pero desde esa lectura moi recentralizada, patriótica e demais, na que nos movemos estes últimos anos. Por un lado, hai que aprender a construir un relato alternativo, porque é moi necesario. É dicir, estamos dicindo que o discurso foi moi maledicente, foi un discurso perverso, porque buscou, ademais, datos, informes estatísticos nesgados, decir, cando interesaba, se falaba do informe PISA. O informe PISA, por exemplo, que o manosearon por arriba e por abaixo con un interés moi concreto, di outras moitas cousas que avalan o traballo da escola pública. Di, por exemplo, que temos un sistema dos máis equitativos do mundo. Di tamén que, quitada, digamos, a incidencia da variable socioeconómica, os centros privados non tiran, non son tractores do sistema hacia arriba, hacia esa excelencia, sino que en igualdade de condicións traballan mellor a escola pública. Iso tamén o di o informe PISA. Tamén di que as competencias lingüísticas de comprensión lectora e de todo ese ámbito que é tan cuestionado por os modelos lingüísticos das comunidades que teñen linguas cooficiais, pois teñen mellores resultados que as comunidades monolingües en español, non? Iso tamén o di, e iso sae moi pocas veces, parece que sempre está en perigo a pervivencia do español, cando non hai dato. O informe PISA di justamente do contrario. É máis, por exemplo, no informe PISA de 2006 en Galicia, referido á competencia en ciencias, as ciencias en ese momento se vehiculaban en galego, pero o decreto que así establecía, era superior á media española, incluso a da OCDE. Sin embargo, cando se redactou o decreto do plurilingüismo que proíbe a vehiculación das materias do ámbito científico-tecnolóxico en galego, se optou, a razón que se deu era que era por tradición, e non se tivo en conta un informe tan importante, como decía o ministro Ver, que había que atender aos informes PISA e que por eso había que cambiar o sistema, pois non se tivo en conta unha estatística que era favorable a esa competencia lingüística, incluso aplicado ao ámbito das ciencias, non? De feito, cando empezou un pouco todo este balbordo da LOMCE, se usou moito un vídeo, un nodo pequeno de 4 minutos, das reválidas de cando a Lei Xeral de Educación, a crítica que se facía ás reválidas en 1970, porque segregaban en función da orixe social. Se decía ali claramente. El fracaso de unas pruebas y de unos sistemas que sitúan de cada 100 matriculados en la enseñanza primaria a 27 en la enseñanza media y únicamente a 3 en la universidad. Coexistencia de dos sistemas educativos, uno para los hijos de familias acomodadas y otro para los sectores sociales menos favorecidos. Que as reválidas eran incómodas, yo dixo todo o mundo, o Consello Escolar do Estado, as AMPAs, os partidos políticos, os movimentos de renovación pedagóxica, toda a comunidade educativa. E foi igual, para estar ahora como estamos. Entón, claro, es como unha situación, de proxecto que vai máis alá de unha lei educativa, un proxecto social. Estamos diseñando unha nova sociedade e queremos que, non sexa tan igualitaria. De feito, hai moitas persoas que pensan que justamente este tipo de medidas é porque, digamos, había xa nos servicios públicos este dereito á sanidade universal, tal. Xa, digamos que as capas sociais traballadoras e demais se consideraba que estaban tendo dereitos abondo e que se trataba un pouco de resetear esa situación. Por exemplo, tanto na universidade como tamén nos centros, unha cousa que cambia a LOMCE é a elección das direccións dos centros. Se reserva
a administración terá maioría para poñer a unos ou a outros e que sexan, bueno, pues, en fin, fagan o seguidismo habitual en este tipo de opcións verticais da propia administración educativa, porque non se quere un proxecto democrático que parta das escolas. Eso non, se quere unha visión máis herencial. O curioso desto é que había que lle parecía que os exemplos de modelos herenciais sacados, digamos, do ámbito empresarial eran dignos de encomio, non? E resulta que todos estos grandes, os que dirixiron no seu momento a Confederación de Empresarios e tal, pues, bueno, algunos deles acabaron, quero dicir, é máis difícil encontrarse pues, a un director dun centro educativo en esa tesitura ou a un rector dunha universidade, verdad? Entonces, toda esa crítica ao público e dices, pero onde? Onde están esos casos de corrupción na rede pública que fagan desexable e de inmediato haxa que, ¿no? Igual que todo este discurso sobre a cultura do esforzo para os pobres. Aí realmente o problema é que a cidadanía, bueno, pues non é suficientemente crítica con este tipo de discurso, ¿no? Está moi interiorizado e iso non só a educación, ten que haber moitas máis vías, ten que haber un pouco unha certa ética social que desde logo a educación a ten que abandeirar, pero non exclusivamente para recuperar outra maneira de ver a situación social. O que hai que aprender é a ter un relato alternativo para contestar algunos elementos e para poñer en valor tamén o que se fai desde o ámbito da escola pública. Porque que senón triunfa un pouco ese discurso demoledor e sempre como que desde os movimentos alternativos ou desde a oposición política parece que se está a rebufo do que ven e non a manifestar, pois non é así por este motivo, incluso a ser máis proactivos, non? Habría que facer, pois, propoñerlle á sociedade elementos de cambio no sistema educativo porque sí que os necesita. É dicir, é verdad que, aunque sexa un sistema equitativo, ten un nivel de abandono e de fracaso escolar que se dan sobre todo en unhas capas da poboación que non é de xustiza social. Entonces, bueno, pues eso hai que revertelo, pero non hai que revertelo escondendos ou mandándos a unha rama secundaria de formación básica e que, bueno, de algún modo escondía pues, esa parte do sistema que a eles non lles interesaba que se vise e, bueno, pues se apostaba por esa outra idea de excelencia. Pois claro, nós temos que buscar elementos incluso porque os hai, do ben que é a escola pública, dos proxectos que ten, de como logra, bueno, pues desde un punto de vista da calidade, realmente innovar metodolóxicamente, afrontar o fracaso escolar, promover proxectos alternativos e, sobre todo, situarnos nesa idea de corresponsabilización. A única maneira de realmente pular por a educación pública e, por tanto, que a educación pública siga sendo un instrumento de cohesión social é justamente corresponsabilizarnos desde a sociedade, desde as familias, desde os profesionais, desde calquera outra instancia, coa escola, pues, un pouco para que cumpla pues, esa función de nivelación social, de compensación de desigualdades. Negociemos a ver, entre todos, como axudamos a esa cohesión social, como armamos un pouco un sistema que se xa pues, de todos e todas e para o conxunto da cidadanía.